Co paso dos séculos, a nobreza do Reino de Galicia foi transformando a súa forma de vida. Se nos primeiros tempos o poder señorial estaba asociado ás fortalezas e aos castelos, co tempo moitos nobres comezaron a establecerse en residencias máis abertas e vinculadas á administración das súas terras. E edificios como Torres do Allo, que xa se encardinan no século XV, na saída do período, non? Exemplifican uns xeitos de vida un pouco diferentes ao desta nobreza militar, moito máis pleno medieval. Estas novas residencias recibirían o nome de pazos e converteríanse nun elemento característico da paisaxe galega. Un dos exemplos máis antigos deste modelo é o Pazo de Torres do Allo, vinculado á familia Riobo. Estas Torres do Allo xa non presentan as mesmas características que o grande castelo dos Andrade nun curuto ou nun espazo enormemente elevado que se impón sobre ese territorio, senón que estamos xa nun tipo de construcción diferente. Desde estas residencias señoriais os nobres continuaban exercendo control sobre o territorio. Os campos, aldeas e camiños que se estendían ao seu redor formaban parte do seu señorío. No convento de Riobó se desenvolve neste mediados do século XV dende unha función moito máis administrativa que a do exercizo militar, a do exercizo da nobreza militar. E isto enraiza fundamentalmente en Torres do Allo e no espazo que dominan os propios Riobó. A administración destas terras requiría documentos, contratos e rexistros. Os pazos convertéronse así en centros de xestión onde se organizaban as relacións entre o señor e os campesiños. Os documentos selados polo señor ou polos seus representantes garantían dereitos, obrigas e acordos. O selo era a proba da autoridade señorial. Campesiños e habitantes das aldeas próximas debían pagar rendas que sustentaban o funcionamento do señorío. Estas rendas podían consistir en produtos agrícolas, animais ou moedas. Así, lugares como Torres do Allo representan a evolución da nobreza galega. Unha transformación que levou do castelo militar medieval ao pazo como centro de administración e poder no territorio do Reino de Galicia.